Lucía Vidal Gómez, primeiro G. Xogos. Non quero xogar ao feito, e tampouco irei aos niños. Non quero facerlles mal aos coitados paxariños. Non quero xogar ás bolas, nin ver roular o peón. Tampouco quero correr dando couces a un balón. Non xogarei ao escondite, nin a xustiza ladrós, anque sexa o capitán e teña mando dos vós. Dime a que queres xogar, dime, neno, o teu anceio. Quero ter un avión e percorrer todo o ceio.